Aquasec es una empresa operativa a nivel nacional especializada en eliminar definitivamente la humedad en construcciones y viviendas. Todos sus ensayos en laboratorios están encauzados a identificar las diferentes causas de la humedad y están dirigidos a eliminar los problemas de raíz. A todos estos problemas de humedad, la empresa Aquasec ofrece soluciones definitivas, sea cual sea su origen, con una garantía de hasta 30 años. Además, ofrecen un diagnóstico completo y gratuito, llamando al teléfono 900-809939. Estamos de volta das vacacións e seguimos contando emocións. Amigas, amigos, comezamos Xornal Escolar. Encántame a actividade fora da aula, garantía de aprendizaxe. Aí acompañamos aos nenos e nenas de Franciscanas a visita a unha exposición. Esta nena pequeniña con mirar de feiticeira. Gonzalo Graciñas, unha vez máis no xornal. Que atento estás tamén para sacar os nenos e as nenas da aula e que aproveiten tamén o tempiño dunha forma educativa. Claro, son oportunidades únicas. Este cadro que miramos antes de Castelao, ou o ves agora, ou non o ves. Eu creo que estes rapaces, igual que os doutros colexios, serán viaxeiros e irán algún día a Bos Aires, pero esta é unha oportunidade única de que temos de ver esta obra, ademais, tan histórica aquí en casa. Como faz ese traballo previo? Antes en clase, darlle información suficiente para que poidan entender a exposición? Efectivamente, mira, aquí o handicap es que estes rapaces son moi novos. Entón, nin en galego deran castelao, nin conmigo en sociedades que estamos no medievo, pois saben apenas cousiñas sobre a guerra civil. Entón, tivemos unha preparación durante unha hora, durante unha clase, onde iramos un poquinho pois pinceladas en xeral do que narra o cadro, o seu autor, para que comprendan un poquinho. E despois, tati, que unha maravilla explicando, pois creo que foi unha clase magistral para eles. Ay la la la, ay la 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 la, ay la la la. ¿Sabe desde qué autores están a falar das dúas obras, tanto a de como a de aquí de Lume? Sí, de Castelao e de Alexandro. E a temática esta de Lume, vos non vos toca un pouco de fondo como ecovixiantes que sodes? Sí. ¿Vos que faríades para cuidar o monte? Evitar que se planten incendios e limpiar o monte. Concienciar máis as persoas, la verdad. Porque vos estades super concienciados, verdade? Sí, la verdad es que sí. E ti, que farías polo monte? Evitar que os máis cercanos que temos non tiraran cabichas ou pudieran causar cousas así. Que teño que facer a hora de mirar un cadro? Poñerte máis atrás para ver todo o cadro. Ver o trasfondo que tiene cada uno. Ajá. Ver en que está pintado, en que material, bueno, a técnica en que se pinta. O calor do amor sincero e a claridade do viso. Que tal? Estades a disfrutar, sí ou non? Hombre. É unha actividade distinta. Sí. Das dúas exposicións que estades visitando, cal vos gusta máis? A min gustame máis esta porque gustame moito como utiliza a pintura para facer estes cadros. A mí a outra porque é máis original e de máis tempo. Ten moita historia, moita historia. E a ti? A mí gustame máis esta por a cantidad de cadros que hai nesta. Como vedes que o profesor vos quite da aula e vos leve a este tipo de actividades? Ben, porque así aprendemos cousas novas. Non é tan necesario estar aí quietiños, verdad? Sobre todo un luns, que espabila un así de mañán. Bueno, vou seguir preguntando aos compañeros, algún día vos pintaredes algo disto ou non é o vosso estilo? Que vos sodes ecovixiantes tamén, ou non? Sí. E isto vai ca natureza? Sí, recoxemos de todo. Vai con isto tamén. Acabas de quitar o bocata. Así. É que agora ven a hora do petisco. Que rico. Pero bueno, vou seguir entrevistando, vale, non vou dormir, non vou comer, vou traballar. Con tambores de mar e voz de terra. Con tambores de mar e voz de terra. Sabedes onde nos atopamos? Sí. A ver, dime. Nunha exposición do pintor Alexandre.
Alexandre, e despois tamén vindes do outro lado, que era? Unha exposición do cadro de Castelao. Contademe un poquinho, que vos chama a atención, que é o que máis vos está gustando? Pois a mí me está gustando moito como se expresa nos seus cadros, toda a pintura, da forma como pinta os cadros. Cal che gustou máis, o que temos, o que vindes agora de Castelao ou esta exposición de Lume? A exposición de Lume. Sí? Sí, porque me gusta como mezcla as texturas no cadro e todo eso. E a ti? Pues gústame máis o este tamén. De todas formas, vos preparastedes o que foi a temática en clase previamente, verdade? Que notas vos deu o profesor? Onde había nacido, tamén que era polifacético, que facía moitas actividades polo ocio, e donde, con quen lle deu a idea para pintar o cadro. Ideas creo que se vos quedan moi clariñas cando facedes este tipo de actividades. Sálese da aula e aprendedes o dobre, verdad? Noso profesor aprendemos moito, falanos moito da cultura e todo. Pues. Ai, la, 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 ai, la, la. Imos compartir tamén as opinións dos nenos e das nenas do Colexio de Franciscanas sobre o cadro de Castelao. Este cadro chamase A derradeira leición do mestre. Un pouco significado é este o morto, chamase Alexandre Bóveda, e foi un dos profesores o que na Guerra Civil deronlle un paseo, que significa que o sacaron do colexio, levárono e logo fusilárono. A min chamame a atención que está dous nenos que son alumnos de él, un máis pequeno que está chorando e o outro un pouco máis maior que está intentando consolar. Bueno, e a mí lo que me llama la atención es que está como está como oscuro, eu creo porque como os árboles que están detrás están sen flores, eu creo que al ver que alguén morre estaba así de gris e todo. A mí tamén chama a atención unha especie de collo que está aí que aínda non se sabe que é. E tamén parece que tamén quiso representar, non se sabe, que este é Xesús e estes son os seus discípulos, consonando. Vale, pois eu vou vos dicir, máis ou menos, foi pintado na cidade de Buenos Aires, en Argentina, a súa capital, no ano 1945, foi pintado por Castelao. O que dixeron os meus compañeiros a representación, Eu vou deciros que Castelao naceu en Rianxo, morreu en Poio, tuvo que emigrar a Buenos Aires, desde ali fixo este cadro. E outro dato que me acabo de acordar é que este cadro moita xente o representa como o Guernica galego, pero outra xente di que non é, que é moitos cadros. Hasta logo. Hasta logo. Bueno, y también hay que decir que fuimos a ver este cuadro en persona y era muy impresionante. ¡Chao! ¡Chao! E como non, tamén nos gusta compartir as novas de la región. Mira, esta parece moi interesante. Galicia reconoce la labor de los emigrantes en la globalización. Los miembros de los 14 centros que componen la Comisión Delegada do Consello de Comunidades Galegas recibieron en un acto de Santiago las medallas del Parlamento Autonómico. O Benzema rescata el orgullo do Madrid bipolar. ¿Bipolar? El Barça sentencia a Liga. Solo un despropósito en la recta final de la competición impediría que el equipo de Ernesto Valverde conquistase el título tras vencer al Atlético. Un partido moi interesante. He detenido en a Gudiña por tráfico de drogas a la cárcel.
Bueno, aquí dice que hay una cita con la cultura africana, que yo creo que serán comidas típicas africanas, cosas así. O AVE es un tren de alta velocidad que es un tren que puede tardar menos de ciudad en ciudad y yo creo que le va a ganar el Alvia, aunque hay más Alvias que AVEs, pero el AVE es más rápido que el Alvia. Así que yo creo que el AVE se hará más y el Alvia ya no hará menos, ya harán menos. Aquí aparece sobre el Día Mundial de la Salud, de la cobertura sanitaria universal, de uno de los objetivos primordiales de la OMS, Organización Mundial de Salud. Nos, para cuidarnos bien, alimentámonos con frutas, verduras, ¿no? Eu también. Comer bien es variado. Facer moito deporte para fortalecer o noso corpo e os nosos músculos. Por exemplo, eu, desde prácticamente toda a vida, desde os 7 anos, se non me confundo, eu xogaba o baloncesto nun equipo. Por exemplo, este ano, por consecuencias e cousas da vida, pues, deixeino, pero vamos, recomendo a xente, sobre todo da nosa idade, máis xóvenes, practicar un deporte porque, aparte de fortalecer o seu corpo e facer ben para si mesmo. Ademais, nun equipo coñeces a amigos, melloras, vamos, pasaste moi ben nos partidos, en calquera deporte, pero eu, por exemplo, no baloncesto, ganase ou perdese, eu xogaba, daba todo, pasaba ben, disfrutaba cos meus compañeros de equipo e iso era o mellor que se podía dar. Pois, desde o Colexio Divina Pastora, como empezamos, damos gracias por a vosa atención e aquí informamos Noa e Antía. Moitas gracias, adiós. Adiós. E imos a publicidade, non cambien de canle. Eu sigo aquí a ver se me desenredo, donde me metín. Voltamos enseguida.